Ben, pois imos xa, se vos parece, coa última sesión da xornada, que foi intensa. Esta tarde eu que pasei así polas distintas mesas e tal, non sei como facemos, pero parece que nos multiplicamos, porque estaban todas as salas cheas. Había un ambiente moi bonito e eu agardo que fose do vosso interese pois todo o que se vos ofertou en esta xornada. Temos a sorte e a honra de contar con Marilar Alexandre para rematar esta xornada, 12ª xa xornada dos clubs de lectura. Evidentemente, prácticamente a ninguén dos que estamos aquí imos a descubrirlle nada falando de Marilar. Tendes no dossier a ristra de premios co que tanto a súa obra académica como a súa obra literaria foi recibindo nos últimos anos, e é tamén un placer e unha honra tela aquí como académica que é da Real Academia da Lingua. Pero sempre xa o dixen hai 2 anos, cando estuvestes con nós, que unha das cousas que eu máis admiro de Marilar, aparte da súa vinculación e compromiso coa lingua do país que a acolle, é tamén esa vinculación que sempre tuvo e ese respeto e ese afecto e ese compromiso que sempre tuvo coas bibliotecas escolares, coa lectura dende os inicios de todos dos que estamos aquí, que puxemos a andar bibliotecas escolares xa hai moitos anos. Cando Marilar empezou a escribir e empezou a poñer textos en galego para os mediadores e as mediadoras, acudía aos centros e sigue acudindo con total xenerosidade. É unha das cousas que eu máis lle agradezo. Nunca houbo unha solicitude que lle fixéramos a Marilar que, podendo ela, fora rexeitada. Como sabedes, a ela lle debemos este ano, ademais, un texto orixinal sobre a lectura para o díptico do Día do Libro, que tuvestes por aí pola mañán, que xa coñecíades, porque xa se vos difundira, cando menos digitalmente, polo Día do Libro. E outra, como de todos os autores os que acudimos polo Día do Libro, unha mostra da súa xenerosidade. Eu o que lle agradezo a Marilar é que neste caso nos reíamos agora porque lle propuxemos unha serie de cousas sobre as que podría falar e dixo, ui, e ela, moi sabiamente, reconduciu o tema e, como vedes aí, nos vai a falar de mulleres nas ciencias das letras e nas letras das ciencias. Eu o que, xa digo, aparte deste compromiso coa lingua e coa lectura e coa rapazada, a mí me gusta destacar xustamente esa xenerosidade por estar aquí connosco e cos mediadores e mediadoras dos clubs de lectura neste caso. Gracias, María. Ben, pois boa tarde. Sempre un placer estar aquí convosco, porque indudablemente nós escribimos, mas se non houvese persoas como a vos que organizan clubes de lectura, que eu, polo que sei, é o máis efectivo que hai para promover a lectura e que se fan cargo das bibliotecas. Se non houvese persoas como Cristina e todo o equipo facendo isto, pois é igual. Os libros, eu sempre digo que primeiro que non son libros mentres non están publicados, porque os libros mentres están nada máis no ordenador, pois ali están e non hai interacción coas persoas que o len. E o mesmo pasa, en certa medida, cando os libros pois teñen que chegar a rapazada ou a alumnado. Efectivamente, pois eu procuro, porque sei o ben que traballa este equipo, e sei o importantes que son os clubes de lectura, pois procuro sempre acudir. Neste caso, pois había un seminario de poesía ao que eu quedara de ir, pero vou ir outro día, non pasa nada, que está levando Estíbaliz Espinosa no Pazo da Cultura. O que pasa é que elas poñen o listón bastante difícil, porque me di, podes falar de mulleres e ciencia e literatura galega e tal, e entón dixen, pois é un pouco a cuadratura do círculo. Entonces fixen un intento e non sei se o conseguín. Ben, vou empezar por algo que ten que ver coas ciencias nas letras.
E este é un poema que escribín hai uns anos, foi porque se organizou un acto por parte dos equipos de normalización cando o decreto de trilingüismo, isto están grabando, bueno, cando o decreto de trilingüismo, que como sabedes, pois é o decreto que trata o galego como inglés, pero especialmente a mí me afecta porque eu, pois, digamos que, sabedes que teño así varias personalidades, pero unha delas é a de profesora de ciencias, non? Eu empecei dando clase de bioloxía, despois xa pasei á universidade, despois ademais escribo e tal, pero eu as primeiras cousas que escribín en galego foron cousas de ciencias, o sea, o primeiro, pouco despois de chegar a Galicia, pois foi unha cousa que se chamaba As árbores de Galicia, desculpade o galego, daquela non había moitos dicionarios. Foron unha serie de materiais para dar as ciencias en galego e un dos primeiros libros tamén que teño publicados é un libro pois chamado Sete Estrelo. Antes hubo un Xil Barbeira que se tirou nunha, isto está contado por aí, nun número de Grial na imprenta de Vigo na que facíamos os panfletos na época de Franco, porque, bueno, é outra historia. Sempre houve aí os problemas, se podía dar clase en galego, vale? E entón eu vivín toda esa historia, e resulta que despois deso, pois non, resulta que a física eu fun de bioloxía, a bioloxía tocoulle, pero podía non tocarlle, pero a física e as matemáticas sabedes que non. Este ano, de feito, houve unha profesora que tivo unha denuncia, e entón para ese acto, que xa digo que montaron os dos equipos de normalización, pois eu escribín isto, eles o tiñan na web. Aquí vou ler un pedaciño nada máis, pero despois eu podo pasar a Cristina, por si vos interesa ou queredes utilizar en clase, é que se chama fisiqueiroando. Por suposto, é unha palabra que inventei eu. Aquí tedes, para que vexamos a cantidade de literatura que hai nas ciencias, aquí tendes os quarks, non sei, seguro que aquí hai unha xente tamén de ciencias, así que non toda a xente que leva os clubes de lectura e de literatura. E os quarks pois teñen eses nomes fantásticos, de arriba e abaixo, en canto, na cima, no fondo e extraño, eses son os nomes dos quarks, non? E entón, pois eu o que digo nese poema é: queren furtarnos os bosóns de Higgs, cariñosamente chamados bousóns, logo de tanto esforzo procurándoos polas curvas e retortas do colisionador de hadróns. Queren roubarnos as ecuacións de Maxwell, cobrarnos foros polos campos electromagnéticos, riparnos o saboroso quark en canto, porque os quarks teñen sabor, direivos, pero xa digo, xa é outra historia. Convencernos de que pode haber dous fermións con idénticos números cuánticos, e xa que logo a materia non é impenetrable. De mans dadas, nunha roda máis grande que a cadea de aceleración, guindemos contra o seu case partículas alfa, mesmo non sendo de ouro. A procura da supersimetría, se a antimateria está composta de antipartículas, encontraremos nel, no decreto, só antipalabras. E aínda non habendo xa trasectorias e non funcións de ondas, dicide comigo, trasectoria, enerxía. Sairemos e entraremos nos orbitais contemplando o sorriso do gato de Schrödinger. Pois, entre tantos mundos paralelos, non cabe poñer en dúbida falarmos física na nosa lingua. Isto era só unha mostra de que tamén, pois, ás veces estas divisións entre os que son as ciencias e a literatura e tal, son fluídas, non? Ben, entón intentarei falar do que me pediu Cristina, primeiro un pouco de as ciencias das letras, e entón aí entendido ciencias como o que é todo o que é a investigación e as novas perspectivas na literatura, novas perspectivas en humanidades e de ciencias sociais. Ollando a literatura galega é algo a literatura universal, especialmente a cousas que están traducidas en galego, unha delas, por certo, por María Reimóndez, que tivo o premio. Por exemplo, o que se chama a escrita da nova muller, e como aí encontramos como exemplos precisamente a Rosalía de Castro, a Emilia Pardo Bazán ou a George Eliot. Algo que
recibe o nome de escrita desmitoloxizadora. Eu realmente disto non sabía moito, Por que estou agora lendo algunhas cousas destas? Porque sempre levei unha dobre vida, pero neste momento acabo de xubilarme da universidade, estou aliado ao Noren, bueno, vou un montón de días, pero non teño que corrixir exames, que é fundamental. Entendedesme, a min encántame dar clase, corrixir exames é abominable. Entón, pois, porén estou nos proxectos, porque amigas de literatura me meten nos proxectos de literatura. E ando, ademais, escribindo un libro sobre o feminismo de Emilia Pardo Bazán, con algunha relación, con María López Sández, con algunha relación e paralelos con Rosalía. Eso non é para este ano. E entón aprendín, lendo algunhas cousas desas, que isto que eu lle chamaba desescribir, pois resulta que se chama escrita desmitoloxizadora. Estupendo. Entón vamos a poñer algúns exemplos de que é iso, é como... pois, non sei, quizás o podedes perseguir en algún clube. E tamén un aspecto de eso da literatura, xa digo, sería do que o campo científico pois é estudar a historia das mulleres galegas e levala á literatura. Veremos un exemplo do libro maravilloso deste ano que é Memoria do silencio de Van Mejuto. E despois, un pouco xa menos, pois falaremos da outra parte, se queredes, das letras das ciencias, con algúns libros. Ben, isto xa digo que é unha, bueno, chamase isto da nova muller, xa non é novo, é de hai tempo e ao mellor alguén incluso estudaste na universidade en literatura. Xa digo que para min, pois sí, porque empecé a ler sobre isto, non? E ten que ver coa forma en que o feminismo muda as análises e chamase a isto unha mudanza dos modelos de muller na narrativa que non ocorre antonte, sino que xa ven de finais do século XIX. Algúna xente di que antes, porque, por exemplo, se vos gusta Jane Austen, pois hai algúns dos libros de Jane Austen nos que se pode percibir este modelo, pero son mulleres independentes, son mulleres sexualmente activas e son mulleres que podemos decir que teñen un grado de empoderamento. E dentro de isto, xa digo que andamos escribindo nesta historia, pero podíamos coller a narrativa de Rosalía. Sabedes que de Rosalía prestouse moita máis atención tradicionalmente á poesía, mas agora pois hai moita xente que está recuperando o interese da súa narrativa. Por exemplo, La hija del mar e El caballero de las botas azules. Sobre La hija del mar, eu escribín, e anda por aí na web, un texto hai anos nunha revista que se chama Mare Magnum, é a revista da Asociación de Trastornos do Espectro Autista que leva Cipriano Jiménez, pero que ten sempre unha parte de literatura. E, ben, non vou neste momento, eu teño moita tendencia a enguedellarme, entón vou deixar eso, se alguén interesa despois podemos comentalo. E no caso de Emilia Pardo Bazán, pois a nova muller está moi presente nos seus relatos e especialmente poderíamos poñer exemplos como novelas como La Tribuna ou Memorias dun solterón. Un libro que é unha obra de teatro que é tradicionalmente considerada como un exemplo desto, é a obra de Henrik Ibsen, Casa de bonecas. Vedes que todo isto é do século XIX, de 1879. E George Eliot, xa non me vou a referir os autores estes de fora, vamos, pero digamos porque son considerados como isto. George Eliot, que sabedes que é o pseudónimo de Mary Ann Evans, pois a novela Middlemarch e outras. Eu xa, non sei, o teño contado por aí en algún sitio, un dos poucos libros que non era capaz de acabar, pero non porque non me gustase, sino polo desacougo tan tremendo que me producía, era o Muiño no Flos, que é unha rapaza que quere estudar e non pode, porque é rapaza. Entón, pois Middlemarch, que é máis optimista, digamos, ese exemplo. Por suposto, isto ridiculizouse, como sempre que hai, pois, os intentos
das mulleres de ter unha posición pois máis activa, e entón isto pois é unha foto tal do ano 1901 que di o día da lavandería da nova muller, no que vedes que está a muller vestida de home e o home pois fregando, cousa que hoxe pois nos parecería normal que pase, pero en 1901 parecíalle, por suposto, herético. Ben, con isto ten que ver a cuestión da violencia contra as mulleres, e as primeiras escritoras galegas que escriben sobre isto son Rosalía, por exemplo, en poemas como A Xustiza pola man, e tamén aparecen nas súas novelas. El caballero das botas azules aparece a violencia. Bueno, e Emilia Pardo Bazán en castelán moitísimo. Bueno, a ver, as novelas de Rosalía tamén están en castelán. Nese momento todo está en castelán, excepto a notabilísima excepción da poesía de Rosalía. Rosalía é algo máis implícito, a cuestión da violencia. Emilia é moi explícito. Creo que despois na literatura galega contemporánea, eu creo que os dous primeiros textos sobre violencia de xénero son meus, que están en Lobos nas Illas, Terror na madrugada e Un velorio en abril. Este libro agora está esgotado. Un clube de lectura foi que me fixo caer na conta diso, porque me dixeron que quería, bueno, non era un clube, era dunha das bibliotecas de aquí. Quería comprarlo a xente e non está, entonces vai ser editado en Galaxia. E en 2001 A presa de terra. Por suposto, nese momento ningún crítico tomou nota do tema. Un libro que eu recomendo intensamente, está en castelán, de Emilia Pardo Bazán, que saiu o ano pasado, de 2018, editado por Cristina Patiño, unha profesora da USC que da xente que máis sabe, das investigadoras sobre Emilia Pardo Bazán. Chámase El encaje roto, antología de cuentos de violencia contra as mujeres. Emilia Pardo Bazán escribiu cerca de 600 relatos. Hai moitos máis que os 30 e tantos que están aquí, pero é unha selección excelente. Algúns que podemos comentar despois, algúns andan na web. Hai moitos textos de Emilia Pardo Bazán, como Las medias rojas, que é moi famoso, que eu sei que o traballaron en distintos centros que están na web. Pero este libro é unha moi boa selección, ten un prólogo impresionante, a mí me parece, que está moi ben feito. Algúnas dimensións do feminismo de Emilia Pardo Bazán pois son eso, as mulleres toman o seu destino nas mans, o cuestionamento da natureza feminina e a construción dos roles de xénero, a sexualidade das mulleres, moi importante, e que foi unha das cousas que máis Sarillo provocou no seu momento, porque era algo, o sea, como unha muller escribe novelas nas que as mulleres teñen de sexo, ben, que a maternidade non é un destino inexorable, a denuncia da violencia contra as mulleres e tamén a denuncia da consideración das mulleres como presa sexual. E isto sabemos que ocorría, que era que parecía normal. O sea, nese momento, aínda bastante segue sendo hoxe, pero bueno, temos o famosísimo poema de Curros, non? Pilleina entre os pinos só. Entón, un relato que eu non lera porque estaba prácticamente escondido, porque estaba nunha revista argentina, e foi o estudoso de Pardo Bazán que Xosé Manuel Herranz que o descubriu, e de feito sabía que eu andaba con isto e me dixo, eu creo que o conto máis feminista de Emilia, xa se pode dicir, porque hai moitos, que se chama Lo de siempre. Bueno, quero dicir, hai outros como El encaje roto, que é unha muller que chegado ao momento da boda di non, e isto resulta, pero non vou facer spoiling, xa o leredes, o memoria dun solterón. Lo de siempre, e está aquí unha foto, bueno, quero dicir, un debuxo que tirei da publicación original da revista, e é Mariana, que está, está disfrazada de home, por tanto, cortou o pelo e está aí con un blusón, e está enfrontándose aos homes, a ilustración de Martínez Jerez. E está publicado o relato en 1913, un relato moi curto. E entón é unha muller que é unha rapaza que morre o pai, que era tipógrafo, queda sen recursos, e ela o que sabe é facer de tipógrafo, porque o pai ensinoulle, e entón ela corta o cabelo e pide traballo nunha imprenta e traballa. E entón moi ben, é moi bo,
mariano, e traballa moi ben. E hai ali, e entra en contacto cun grupo de xente aí preta que son sindicalistas, que están, todos somos iguais, o repiten moitas veces. Claro, é a declaración de igualdade. E entón ela di, todos, e eles, sí, e despois chega un momento que eles empezan a sospeitar, e de feito chega un momento que intentan quitarlle a roupa e entón ela xa di, sí, son unha muller. E soltalles un meeting, que bueno, eu puxen aquí unhas liñas, e ela sabía que si llegase el momento de afirmar igualdade seríais como los otros, como los burgueses. Mete alguna cosa máis e di, las mujeres para instrumento, para divertiros, para pegarles, para que os guisen, nos queréis por esclavas. E acaba pois marchando, porque xa lle din que non podes traballar aquí sendo unha muller, non? Entón, pois, quero decir que sí, que efectivamente no século XIX pois había este non está na antoloxía esta que acabo de dicir, pero xa digo, eu teño o PDF da revista, tamén se alguén lle interesa, eu podo pasar a Cristina, porque este non está na web. Eu, de feito, Herranz pasoume porque non o encontraba. Que é isto de desmitoloxizar? Bueno, desmitoloxizar, pois xa vos podedes imaginar, pero é desmontar, sobre todo, mitos fundacionais da nosa cultura, como pode ser a Biblia, como pode ser a mitoloxía grega, como pode ser os contos populares. Eu xa digo que hai tempo que chamo a isto de desescribir, incluso puse no de título dun libro de poemas, desescribindo, e non sei se das primeiras que utilizou este termo foi Angela Carter, que seguramente a coñeceredes porque é a autora, de libros maravillosos, pero un deles, A Cámara Sanguenta e outros relatos, que está publicado por Irmás Cartoné, se non me equivoco, non vexo este apartado do libro, pero hai veces que as editoriais, Urco é quen te publica, Irmás Cartoné é outro que vou comentar despois. E está traducido por María Reimóndez, precisamente, porque tanto María como a min sostemos que a traducción de libros feministas pois está mellor, ela di, creo que casi, ela di máis forte todavía, feita por feministas. E entón Angela Carter decía isto, eu estou no negocio este de desmitoloxizar, non? A Cámara do Sangue, pois se o lestes, e se non vos lo recomendo muitísimo, xa digo, temos en galego unha maravillosa traducción, porque María é unha maravillosa traductora, aparte de unha autora fantástica, que son os relatos, non sei se algún de vos o leo, os relatos de sempre, Carrapuchiña, Barba Azul, todo isto, pero dados a volta, totalmente. Dados a volta, Angela Carter era moi pouco políticamente correcta, e dados a volta, algúns resultan bastante duros, pero moi interesantes. Unha muller que se considera tamén que é moi importante nesto de desmitoloxizar é Margaret Atwood. Margaret Atwood eu é que levo seguindo há moito tempo. Ademais, neste momento, pois púsose, digamos, máis de moda, e de feito este libro acaba de sair, é de 2019, por Netflix, non? Bueno, porque está o conto da criada, pois a serie, non? Que non sei hasta que punto é realmente. Eu este libro o teño de moito tempo, teño en inglés, hai moito, lino, recomendeino moito, estaba traducido ao castelán facía tempo, a primeira traducción que sae esta de agora, esta é a que de Irmás Cartoné, que é unha traducción de Celia Recarei e Carlos Valdés, e entón, pois xa sabedes que é unha distopía, non? Na República de Gilead, pois as mulleres carecen de dereitos, traballar ou ter unha conta corrente. A ver, isto a xente pode parecer, porque a protagonista decátase que está pasando algo raro cando vai pagar unha cosa no supermercado e lle din, non lle vale a tarxeta. E entón vai ao caixeiro e lle di, non tal, e entón é que cerraron todas as contas das mulleres. Bueno, a ver, este libro é de 1985, original en inglés. Antes da Constitución, as mulleres españolas
Si estaban casadas, era un marido o que dispoñía de todo eso. O sea, que tampouco as mulleres españolas tiñan un montón de dereitos. Primeiro era o pai, despois era o marido, non? Había moitos dereitos que non tiñan, ademais de cousas que sempre falamos, o aborto, o divorcio, tal, tamén isto das contas correntes. E, ademais, pois xa sabedes que hai unha serie de mulleres que son estas as criadas que funcionan como ventres de alugueiro, non? A min chamoume moitísima atención hai 2 anos, non sei se lembrades, toda a historia que se levou en gran parte desde Galicia da reivindicación da medicación para a hepatite. A medicación para a hepatite, había unha medicación, Sovaldi, e entonces aquí en Galicia decidiuse que a uns se lles daba e outros non, e hubo toda unha serie de reivindicacións que acabaron en que sí, en proporcionar esta medicación. Este tratamento, que era a primeira vez que había un tratamento que eliminaba o virus, o sea, non é que mantivese as persoas con vida, Sovaldi é o nome do tratamento, e a empresa farmacéutica que comprou a patente, a empresa que o desenvolveu, sei que isto parece un pouco complicado, pero bueno, un fondo que sea, o sea, hai unha empresa farmacéutica que o desenvolve, despois un fondo di, ui, que negocio, e o compro, e puso ese prezo desorbitado de 25.000 euros para unha cousa que custa fabricalo, depende, segundo como, de 110 a 338. Por tanto, non estamos falando de gañar o 100 ou o 20, estamos falando, fixadevos, que diferenza, e que morre xente. De feito, aquí en Galicia hai un xuízo e tal, porque morreron 2 persoas. E o fondo chamase Gilead. Eu, de verdade, lín estos me puseron os pelos de punta, porque dixen, isto é casualidade. Bueno, a ver, Gilead é unha localidade de Estados Unidos, teño que decir, pero dixen, eu cando vin iso, porque, non sei, tiña na cabeza o conto da criada, dixen, pero si é o mesmo nome, a República de Gilead é esa república que, bueno, de vez en cando, pois aparece por aí xente que di unhas cousas agora, en 2019, que podían estar perfectamente no decálogo da República de Gilead. Ben, pois tamén, por suposto, eu creo que este, o mellor, non é difícil de, digamos, de que se interesen por as rapazas e os rapaces, porque moitos, pois, ven a serie. Unha autora que, esta creo que non está en galego, estiven buscando, pero creo que non, sí que está en castelán, pero que ten un traballo moi grande de desmitoloxización, é Úrsula K. Le Guin. É unha señora que morreu hai uns anos, e é unha autora coñecida como de ciencia ficción. Ella é considerada a primeira autora feminista de ciencia ficción. Ten moitos libros, pero eu o que recomendaría, o que me parece que é un libro excepcional, é A man esquerda da escuridade. Está todo dentro dunha serie, porque ela o que fai é crear como un mundo, e as novelas, aínda que cada unha se pode ler só, encadéanse unha con outra, a maneira que hai referencias dunha a outra. E é excepcional na forma en que cuestiona os roles de xénero, porque as persoas nese planeta que ten son ambisexuais. Por que digo ambisexuais? Porque poden ser mulleres ou homes en distintos ciclos, pois segundo que, se están cerca dunha persoa que nese momento é muller, pois son homes, ou ao revés, non? En fin, non me meto moito nesto, pero desmonta moitas cousas, entre elas os roles de xénero. É moi interesante a percepción do narrador, que é un enviado dos xefes máximos da galaxia a ese planeta, e a persoa coa que el ten contacto, claro, é que di, non sei se é un home ou unha muller, que non é ninguna das dúas cousas, obviamente, pode ser unha cousa ou pode ser outra, e entón el vai proxectando todos os seus presuizos, di, este home, porque o trata como un home, este home, pois me parecía moi brando, moi suave, moi tal, é dicir, está, non sei, a mí me parece un exercicio moi interesante. Bueno, si vamos a desmitoloxizar, pois desmitoloxicemos a Biblia, non? Que é o mito fundacional ese tal. Entón, este si está na antoloxía esta antoloxía que vos decía Cristina Patiño, el encaje roto, eu non o lera, antes hai moitos dos que están na antoloxía que si os coñecía, este non.
Pero, claro, Emilia Pardo Bazán, que é unha das cousas que fai é cuestionar a natureza femenina, pois métese e reescribe a xénese. E entón vou ler só un cachiño. Chámase o conto Cuento Primitivo. E é destes que ten unha misa en abismo. Hai unha persoa que conta, un amigo meu, e entonces conta como amigo e conta isto. E vou ler só un trociño, non? Adán, sin necesidad de ninguna insinuación de la serpiente traicionera, vino en antojo vehementísimo de comerse una manzana que custodiaba Eva con gran cuidado. Yo sé de fijo que Eva la defendió mucho y no la entregó a 2x3. Y este pasaje de la escritura es de los más tergiversados. En suma, Adán venció como más fuerte y se engulló la manzana. Corté un cachín. El caso es que a fuerza de oírlo, porque a partir de ahí, el que consideraba a Eva como un anso, un querubín, un tal, pasa considerada como pecado, no sé qué, asentina de todos los vicios. El caso es que a fuerza de oírlo, también Eva llegó a creerlo y se reconoció culpada. ¿De acuerdo? O sea, esto vémoslo sé. Hai uns días acaba de suicidarse unha muller e isto é o mesmo, é que a muller recoñece, é dicir, adopta esa culpa que lle sitúa, que lle bota encima a mirada patriarcal. O sea, non tendo que ter vergonza nun caso de exercer a súa sexualidade, que é un motivo de ledicia, asume esa culpa como dela, non? E entón, pois isto, bueno, este tema de unha asunción de unha suposta culpa que non é dela está en moitos outros relatos de Emilia Pardo Bazán. Este a mí pareceme moi simpático, o sea, porque conta, claro, o xénese de outro modo. Ben, vou referirme a un libro meu que é o último, porque está dentro deso. Eu xa me teño metido moitas veces cos mitos gregos e eu pois sei que por aí nalgúns clubes de lectura lese a cabeza de Medusa, que é un libro sobre as violacións. O ano pasado, por certo, chamaronme dun instituto, aínda pasan estas cousas, 2018, dun instituto máis ou menos en abril para que fora o mes de maio, porque son as letras galegas, poña unha escritora na súa vida. E entón, pois, este centro, o mes de maio é tremendo, pero era unha persoa que coñecía, que era amiga, que tal, que fora compañeira, incluso cando eu estaba no instituto, e entón, pois, disenlle que sí, e entón me di, poñen títulos moi raros, igual que Cristina, pero de Cristina era razoable, non? Pero o que me pediu é, podes falarlle os de cuarto da ESO das mulleres na academia? E dixen, mira, non, porque os de cuarto da ESO, as mulleres na academia, eu creo que non lles importan absolutamente nada. Vamos, eu, se alguén me pregunta, podo decir, bueno, sí, na academia, pois hai 6 mulleres, agora vamos a ser 7, o que é unha birria, claro, comparado con 30, pero non creo que lles interese. En vez de iso, acaba de ser da manada, non? Digo, en vez de iso, por que non lles decides que lean a cabeza de Medusa, que seguro que tendes na biblioteca, e falamos de eso, das violacións e de tal. Ben, eso por correo electrónico. Pasa o tempo, pasa tal, e ao cabo de 15 días recibo unha mensaxe de correo electrónico que teño guardada. E di, Marilar, o equipo que coordina, non sei se actividades culturais ou a lectura do instituto tal, que é un instituto grande, é unha cidade, considera que ese libro non é adecuado para o cuarto da ESO. Pumba. A ver, non me vou a meter se o libro é adecuado para unha idade ou outra. Hai veces en que o leen en cuarto, en terceiro, e veces que o leen en primeiro, pero teño que confesar que eso encabusoume, non? E entón dicen, bueno, pois como eu pensaba falar das violacións, se non é adecuado o libro, probablemente tampouco sexa adecuado o que vou falar. E, bueno, total, tivemos aí unha dura negociación por correo electrónico e acabei falando do libro. E, ademais, levándolles os datos de violacións do ano pasado, das denuncias de tal e non sei que. E era un instituto moi grande e era moita xente. Dixenlles, non vou, estes son os datos. Unha de cada tantas rapazas é acosada. Unha de cada 100 mulleres tal. Non vou preguntar se aquí, era unha cosa así moi retórica, que digo, non vou preguntar se aquí e tal, pero como estades 200 persoas, seguramente alguén haberá. Entón unha rapaza da segunda fila levanta a man e di, eu fun violada. E eu quedei, porque non era a miña pretensión en absoluto. Pero, a ver, quero dicir que era algo totalmente relevante. O sea,
para unha persoa que puido sufrir eso e para outras, e despois me preguntaron pola manada, en fin. Isto digo para que vexades que cando ás veces dicimos había presuizos sobre escribir destas cousas, pois aínda, non? Aínda en 2018, pois hai xente que pensa que o libro que trata as violacións, eu creo que de forma, en fin, porque o que trata da violación social e simbólica non trata da violación física, que ao principio, pero bueno, aínda pasan estas cousas. Ben, decía que nalgúns libros teño tratado mitos, pero neste caso, pois é unha reescritura da Odisea, se o lestes, eu sei que Cristina sí que o leu, pero levaba xa con este tema, porque xa no libro de Mudanzas hai algúns poemas no que sai algún destes personaxes. Entonces vou ler un cachiño nada máis do poema, bueno, tendes aí, que se chama A Polifemo, de Mudanzas, que di: foi a orgalleiro quen te privou da luz, o leriante, decote atrapallado en comedelas ou ladroizos. Dixera que comías carne humana e era peixe cru. Cumpríalle algunha excusa o colonizador para furar o teu ollo, roubar o teu ouro. Só che queda, como rapaces de Gaza, a revolar croios. Agora cobizarías das fórcidas até un ollo en empréstimo cada 3 días. Ben, quero dicir que un pouco, pois, outra versión. Aquí, neste caso, a maioría dos poemas de Mudanzas son sobre mulleres violadas, pero neste caso un personaxe que tamén é presentado dun modo, pois, que resulta que o mellor a historia, tal como ocorreu, pois, non foi así, non? Entón, ben, pois, eu sempre, a mí encántame a Odisea e a Ilíada moitísimo máis, é un dos meus libros favoritos, pero recoñezo que lle teño bastante manía a Ulises. É así. E entón, pois, aproveitei para facelo aí o xefe dos traficantes de antigüidades. Ben, é as cousas que se pode facer cando se escribe. Quería falar dun libro que tamén vos recomendo, este libro vos recomendo moito, que tamén é un libro recente, non? A Filla Minotauro 18. Este libro é deste ano, de 2019. Non sei se o lestedes. Memoria do silencio, de Eva Mejuto. Eva é unha persoa que antes se dedicaba a edición, basicamente, estivo en Calandraca, entre a xente que fundou Calandraca, despois en Oco. É a persoa que leva agora encargada de organizar o Salón do Libro de Pontevedra. E sacou ano pasado un libro que igual lestes, que se chama 30 segundos, non, acabo de dicir o título mal, pero xa sabes o que digo. Bueno, que está moi ben. A min este me gusta aínda máis. O mellor xa sabedes do que trata. Houbo 3 irmás, as irmás Touza, Lola, Amparo e Julia, e estas mulleres, das que hai pouquísimas fotos e de unha calidade, non sei se en algún momento aparecerán máis, levaban un quiosco onde vendían melindres e licor café en Ribadavia. Feito na presentación, eu presentei o libro cando Eva o presentou aquí en Santiago, e Eva truxo licor café e melindres para toda a xente que estaba no auditorio. O sea que xa sei que licor café non podes dalo nos clubes de lectura dos institutos, pero mellor melindres sí, non sei, digo eu. E entón, estas mulleres tiñan ese quiosco e crese, porque é que hai moi poucos datos así, crese que salvaron alrededor de 500 persoas, basicamente xudeus, pero tamén algunhas outras persoas fuxidos dos nazis. Nunca quixeron falar disto. Bueno, despois a historia de verdade é fascinante, porque foi unha persoa en Estados Unidos que lle dixo a un galego: como podo localizalas para darlle as grazas? Patiño, Raimundo Patiño, escribiu a historia, pero fixolles unha entrevista e fixeronlle prometer que non diría absolutamente nada, que non se publicaría nada, até elas morreren. Ben, Eva entrevistouse con algúns dos descendentes. É unha ficción na que hai 3 fíos. Un fío segue a un nazi das SS que vai ali a Ribadavia a ver que pasa, porque parece que por ali está coándose xente. Hai Lola, unha das Touza, digamos, e hai outro fío que é unha muller que está baseada nunha historia real dunha música holandesa, pero, bueno, ficcionalizada.
pois que é unha persoa que efectivamente elas salvan, non? A mí me pon bastante nerviosa cando leo historias sobre estas mulleres e se metedes en internet Irmás Touza veredes as Schindler galegas, non, por favor, son as Irmás Touza, non son as Schindler galegas, porque además o señor Schindler pois non estaba arriscando a súa vida. Bueno, non me vou a meter na parte de historia de verdade, e ela sí. Estamos falando do ano 43, en pleno franquismo, de acordo? O sea que estamos falando de algo totalmente distinto, dunha persoa que incluso tiña conexións pois cos nazis e tal, que non digo que non teña moito mérito, non, pero creo que máis ou menos o dobre o de Schindler. Entonces non son as Schindler galegas, son as Irmás Touza. Ben, vou ir un pouco máis rápido para deixar tempo por si queredes preguntas. A ver, eu sobre isto teño escritas por aí un par de cousas, de que o lugar máis recorrente de violencia na literatura popular é a familia, correspondendo ao que pasa na realidade. Todo isto foi invisibilizado pola crítica, e cando digo a crítica digo tamén a xente que escribiu sobre literatura infantil e sobre contos populares. Pero se vedes calquera destes contos máis famosos, Cincenta, Brancaneves, non? Bueno, Pel de asno non digamos, xa que é incesto, Barba Azul, Hansel e Gretel, todo iso reflicte unha violencia real. O sea, Barba Azul reflicte o señor que mata a súa muller ou as súas mulleres, non? Pel de asno, o pai que viola a filla, o sea, etcétera. Porque quen bate nos nenos, a meirande parte das veces, son os pais e as nais. En que matan as mulleres son case sempre os maridos ou os amantes. E quen violan as rapazas, nun tanto por cento moi alto, e os rapaces tamén son os pais, os irmáns, os tíos, os avós, non? Esas tensións eu creo que están moi ben recollidas en La hija del mar. Xa dixen antes que iba a facer un pouco de propaganda a este libro, que eu creo que realmente moi interesante e moi adiantado en algunhas cosas. Rosalía era unha muller que tiña unha enorme empatía. Para escribir fai falta empatía, pero ela posuía en grado moi alto. No libro este, se vos acordades, pois hai unha muller, hai tres mulleres da mesma familia, hai unha muller que veu do Caribe. E esta muller está descritos en terceira persoa, porque é narradora omnisciente, os seus sentimentos dicindo, cando ela pensaba no maravilloso lugar que estaba en non sei que, e o comparaba con Muxía, co ceo gris, co vento, con non sei que. A ver, Rosalía sabemos que amaba Galiza. Rosalía sabemos que é a persoa que pon a paisaxe galega, a sitúa, en decir, a paisaxe galega é fermosa, non? Temos aí o libro de María López Andes sobre isto. Pero ela é capaz de ter esa empatía, ver que para unha persoa que ven do Caribe, Muxía, ten que ser terrible, non? O sea, imaginade o que pasaba onte en Santiago, pois é que eso é Muxía, que eu ando moito por ali, ben, no verán é unha cosa, no inverno eche outra, pero incluso no verán. Eu comparo eso nese artigo de Mare Magnum con casi o mesmo ano Jane Eyre. Jane Eyre, é unha grandísima autora que é Brontë. Pois ali o que se pon na voz de Rochester é que o Caribe, bueno, en fin, era horrible, os vapores mefíticos, incluso xofre, o sea, cousas que lembran o inferno, comparado coa suave brisa e o suave clima de Inglaterra, por Deus. O sea, a ver, ben, digo, por comparar a empatía, e admirando muitísimo a Brontë. Moitas veces, como se perciben estas cousas, é como algo que non ten importancia, non? Eu decía que hai isto, non sei se o coñecedes, pero é un cuadro de Frida Kahlo que se chama Unos cuantos piquetitos, do ano 35. Por que se chama así? Porque houve unha muller que o seu home matouna e cando o detiveron dixo, pero como? Pero se yo solo le di unos cuantos piquetitos. Pois é un pouco eso, decir que estas cousas non teñen importancia, non? Que é o que se decía antes, todos os homes baten nas mulleres, pois non ten importancia. Todo isto é reforzado na literatura popular, o sea, cando falábamos de desmitologizar, pois tamén hai que desmitologizar a literatura, non? Un exemplo é o conto da muller brava, e non vou insistir
Sobre isto, bueno, creo que xa, se non lembro mal, falara disto hai un par de anos, pero está dentro de unha presa de terra, que é un libro que anda moito por aí, porque está publicado na Biblioteca Estado de Galicia, que é un libro sobre os malos tratos, que a crítica o trata como unha novela policíaca, pero no centro está ese conto da muller brava, pero o que eu lle dei a volta, e para min aí desmitologizar foi facer o final coherente, que como mata a muller, mata primeiro os animais, entonces a muller en vez de acoquinarse, a muller era unha muller brava, e di, pois vai ti, e colle agua a ti, e el mata, é outra forma, non? Un pouco, fin. Ben, máis Emilia, e vamos ás letras das ciencias. Quería traer aquí un libro que é para os pequenos, é un libro de poemas da poeta e narradora Berta Dávila. É unha muller bastante nova, non sei se algún de vos leu A raíz da fenda, que é un libro maravilloso, foi premio da crítica, pero este é un libro para pequenos, bueno, pois escrito para Darío, tamén está dedicado a Agustín Fernández Paz. Entón, este é un dos poemas porque meten moitísimas cousas de ciencias. Como está ilustrado, además, por outra poeta, Alba Cid, e se non coñecedes a estas dúas mulleres, pois teredes que coñecelas pronto, porque é da xente que está escribindo agora. Alba, de momento, só escribe poesía, pero debuxa. Entón, as ilustracións que son de bichos, de plantas, de tal, son de Alba. Entón, este, por exemplo, porque cada poema é de un rapaz ou unha rapaza nun país, e este é en México. Ten a marca das rochas nos xeonllos porque o seu corazón é de peixes de cores e as súas mans están feitas de area branca do Yucatán. Cando seu pai marchou, deixou sin facer o teito da casa e unha ferida aberta na pel do mar que manca máis que as cunchas afiadas da praia. Métese cousas de natureza, pero tamén é a cuestión social aquí, pois da xente que ten que emigrar en busca de traballo. Ben, Robinson contado polas Alimarias. Dentro desa reescritura, pois hai veces que non son propiamente un mito fundacional, e isto foi un encargo. Ás veces os editores e a xente que leva asesorías de bibliotecas fan encargos raros. Entonces o editor, Antonio Ventura, pois díxome, atreveste a escribir un Robinson. Robinsons, como sabedes, hai un montón, e entonces eu non quería volver a escribir, eu que sei, o de Michel Tournier ou algo así. E ao final o que fixen foi contar a historia de Robinson, chamase Robinson contado polas Alimarias, desde o punto de vista dos animais da mata atlántica. Por qué? Porque moitas veces a ollada colonial, a mí me encanta Defoe, vou decir que non ten nada que ver isto, pero a ollada é unha ollada colonial. Por qué? Porque Defoe nunca estivera en Latinoamérica. Entón, cando ele decide facer unha historia de un naufraxio en Latinoamérica, pois chega Robinson a unha illa deserta onde o único que hai son cabras. Bueno, pois vale, xa se queda que non había internet e ele non podía poñerse a buscar en internet. Non hai cabras. E calquera illa que estea na parte atlántica, tamén na do Pacífico, pero foi na Atlántica, onde el naufraga, pois é exuberante, non? E isto é, digamos, un pouco que lle levan a contraria os bichos, non? Porque segundo Defoe, non é que o diga eu, segundo Defoe, Robinson, creo que se di Robinson, perdón, porque me fixeron quitar os acentos no libro, creo que se di Robinson, que é o apelido. Robinson sae de Bahía, por tanto, sae da costa atlántica e naufraga enseguida. E a que é o que ia Robinson? Que isto eu o meto como unha das ideas do libro. Pois ia a traer un cargamento de escravos. O sea, non ia a buscar ouro e tal, que tamén é un roubo, ia a buscar escravos, clandestinamente. Bueno, non vou a tal, pero nesa época vos sabedes que había os enseños azucareiros, Brasil dependía todo iso da man de obra escrava, como Cuba, como outros sitios, e entón hai unha xente que lle encarga que vaya por escravos, porque se os desembarcan oficialmente teñen que pagarlle a coroa portuguesa. Brasil aínda dependía de Portugal. E entón encárganlle ao Robinson que vaya clandestinamente, o que pasa que naufraga, pobriño, non? Pero eso é o que vai, procurando escravos. Bueno, pois cada capítulo o conta un bicho. E despois, ademais,
están entre medias, entre capítulo e capítulo, os contos da Sapa Cururú. E despois hai dous personaxes que son Taiguara, que é o que por aí noutras novelas chamase Benres, pero eu decidín chamalo cun nome. Todos estes son nomes en tupí guaraní, e este é un nome que significa libre. Eña Saindi, pois que é unha muller que tamén aparece por ali. E entón, vos ia contar un dos contos que conta Sapa Cururú. Bueno, eu tengo unhas ilustracións maravillosas de Federico Delicado. E entón, a Sapa Cururú contalles que hai moitos anos, queridos sapiños, Cururú vivía no ceo un grande animal, tigre azul, que era o máis grande de todos os tigres. Os sapiños empezaron a preguntar: é máis grande que Yaguatirica, que é unha especie de gato bravo que conta parte da novela, e a outra, sí, claro, é máis grande que a onza, sabedes. E ela di, sí, é o máis grande de todos os tigres que xa máis houbo. A súa pelaxe é azulada, da cor do ceo cando se prepara para ceibar a chuvia. E sobre todo o que distingue a tigre azul é a súa dieta, porque onza come porcos bravos, coellos ou lebres, e tigre azul come estrelas, cometas, planetas, asteroides, planetoides, obxectos transneptunianos, ou se está moi famento, cúmulos estelares e nebulosas, e mesmo pode trincar unha galaxia que pase o seu carón. E algúns din que a súa cor azul é debido a esta mantenza de corpos celestes, e outros din que se cadra o pobre planeta Plutón, que sabedes que agora pois xa desapareceu, teño que escribir unha historia sobre Plutón, pois se cadra o que pasa é que foi papado por tigre azul. E entón, pois, tigre azul empeza a chimpar e chega primeiro a 800 anos luz, e entón di: vou comer a terra e o sol e a lúa e sumir terra nas tebras. E entón, pois, vai chimpando e chimpando, e ben, a historia non acaba mal, afortunadamente. Pero claro, é que os que comen estas cosas son un pouco perigosos. Isto digo porque eu, sin querer, supoño, pero meto cousas de ciencias, porque claro, ao fin e ao cabo, pois son bióloga. Ben, para acabar rapidamente, pois é que isto non me resisto. Isto é unha cosa que se chama o continente do paraíso. Eu durante moito tempo buscaba e non sabía quen o fixera. Resulta que é un portugués, Antonio de León Pinelo, e entón el situou o paraíso. Fixadevos que casi sempre o paraíso se sitúa, xa sabedes, entre o Éufrates e o Tigris, e el di que non, que está entre o Amazonas e o Orinoco. Por qué? Este home, a foto é horrorosa, pero é o que encontrei, pois tivo que marchar fuxindo da Inquisición. Logo dos seus avós eran queimados vivos en Lisboa, nun auto do fe. Ben, no mapa non vos creades que é un mapa tal, el coloca onde está a árbore do ben e o mal e onde foi construída a Arca de Noé, unha historia moi precisa. Pouco antes marcharan tamén de Portugal Espinosa, Bento Espinosa, Baruch Espinosa, que naturalmente é un apelido, e Uriel da Costa. O sea, quero dicir, hai moitos, pero ele ademais encontrou o paraíso. Bueno, isto eran uns exemplos, pero xa non me dá tempo, para que vexamos a cantidad de literatura que hai nas ciencias. Plinio o Vello morre na erupción do Vesubio que sepultou Pompeia e Herculano, pero realmente foi a axudar os seus amigos, que ele estaba a salvo, quero dicir, non estaba no lado onde chegou a nube, pero foi a salvar a estes e morreu. Isto, pois, é, en fin, unha reconstrucción de onde chegou a nube, e despois Plinio o Novo, pois é o que conta o que pasou, porque sí que... E isto tamén é unha imaxe recreada a ordenador desa erupción do ano 79. Ben, isto pode ser unha novela, o sea, quero dicir, hai moita literatura nas ciencias. Alfred Wegener, pois tamén, este era un meteorólogo que o autor da idea de que os continentes mudan de lugar, e, vale, pois morreu na súa terceira expedición a Groenlandia intentando demostrar algo que foi demostrado despois, que a separación dos continentes, temperatura 50 baixo cero, isto é inhumano. E despois a expedición do Pacífico, por que metemos unha rapaza pois nun barco, pero vos iba a poñer algunhas fotos da expedición de verdade. Esta, que é a que está agora na portada do libro,
que son os expedicionarios de verdade, e esta é unha foto que estaba entre os materiais da expedición, que isto está contado ao final no epílogo, porque isto apareceu despois de eu ter publicado o libro, apareceron as fotos, así como ian as mulleres, claro, non era como para ir nun barco. Estos son os barcos de verdade. Só quería decir que é curioso que cando empezaron as primeiras revistas en xornais en galego, levaban nas súas cabeceiras a imaxe dunha muller. Esta é a cabeceira da nosa terra. O ilustrador é Fernando Cortés. Isto tiven yo que preguntar a Pepe Barro porque non está posto por ningures, pero mirade que é unha muller. E tamén é unha muller a que está no famoso escudo. Moitas grazas. Moitas gracias, Mailar. Ben, temos 10 minutos antes da hora de remate, entonces, si podemos aproveitar xa que está aquí Marilar, pues para ou ben compartir algún outro descubrimento con ela, ou ben facerlle algunha pregunta, algunha tamén, ou levarlle a contraria, como la vendí. Veña, animádevos, que xa nos queda pouquiño. A ver, eu creo que nesta relación de títulos que nos fostes dando, creo que hai moitas, bueno, poden sair ideas, non? Para futuras lecturas nos clubs de lectura, non? Non sei se alguén xa utilizar algún destes textos, se nos quere contar a súa experiencia ou... Veña, ali, por favor. Boas, moitas gracias a Marilar por esta magnífica charla. Eu só iba a facer unha cuña publicitaria, porque sabedes que no Concello de Neda temos unhas xornadas literarias organizadas pola Universidade da Coruña e o Concello, e o curso, o ano que ven, as xornadas literarias se adican a Emilia Pardo Bazán. Entón, co seu permiso, vou lle dar a referencia, porque ese traballo que están a facer sobre Emilia Pardo Bazán e o feminismo, sería interesante que retomaran e se publicara canto antes, por lo menos para telos nas xornadas literarias que sempre son polo día do libro o 23 de abril. E moitas gracias, nada máis. Pois, bueno, moitas grazas. Sabía que había xornadas que se lle dedique o ano que ven a Emilia Pardo Bazán. Isto creo que vai a empezar a ocorrer agora, porque 2021 é o ano do centenario da morte. O sea, ela morreu no 1921. Temo que o libro non vai estar, porque Emilia Pardo Bazán escribiu moitísimo. Entonces, como queremos, o sea, o que facemos no libro, que de momento provisionalmente chamase Emilia Pardo Bazán a muller indómita, pero sabe Deus como se acabará chamando. O que facemos é tirar dos fíos do feminismo, o sea, de distintas cousas, algunhas das que comentei aquí, e outras na ficción, o sea, nos relatos, nas novelas, nos artigos, na correspondencia. Entón, pois, en principio, a idea é para sair a final de 2020 ou principios de 2021. En principio, sairá na colección Feminismos de Galaxia, o sea, que non vai estar para ese día, pero mentres, pois, sí que imos tendo cousas. Eu confeso que, o sea, lera cousas dela, pero é que tocoume encargarme na academia de todo o que hai, o sea, co de Meirás, que sabedes que estamos intentando recuperar Meirás, entón son eu a persoa da academia que está indo a unha comisión que hai, que montou a Diputación da Coruña, vamos, Goretti San Martín, para ver, en fin, o de Meirás, e especificamente estou levando da biblioteca, porque estes quedaron os Franco, quero dicir, quedaron co edificio e quedaron coa biblioteca, e entonces o da biblioteca é brutal,
o da biblioteca é brutal. Teño contado un cacho nun artigo de Sermos, eu fago un artigo en Sermos Papel, unha vez ao mes, que se chama Auga, Lume e Desleixo, porque a esa biblioteca pasoulle de todo, que tamén xo podo pasar en PDF. Entón, pois, digamos que funlle seguindo a pista. É unha muller super contradictoria, non vamos a agora a decir outra cousa, pero o seu feminismo é moi singular para esa época. Non me enrollo, pero andamos con eso. E hai nalgúns puntos en que é moi interesante ver que fai e que escribe Rosalía, que fai e que escribe Emilia. Algún outro comentario, algunha outra pregunta? Hola, sí. Mira, lo siento si no está relacionado a lo mejor con el tema en concreto que estamos hablando, pero yo siempre he tenido un interés personal un poco en los hábitos de escritura de los profesionales como tú. Entonces yo querría saber qué hábito diario tienes de escritura, si le dedicas un tiempo al día y cuánto te lleva a investigar antes de empezar a escribir algo. Me interesa mucho como posible escritora en el futuro. A ver, é que depende moito, porque, claro, quero dicir que hai cousas, isto que estaba falando neste momento é un libro de ensayo, entón é distinto, claro, eso leva investigación. As novelas levan tempo, non sei. Non sei por qué. As novelas son como unha enfermidade crónica. Creo que Susana Arins o sabe. O sea, a ver, eu un poema, pois de pronto, normalmente tampouco é que me poña tal, e eu son moi neura, e lle dou 50 voltas e o corriso 50 veces. Pero un poema pode sair. O último que acabo de escribir son 6 poemas para un libro que aínda non está presentado, pero xa está publicado, que se chama Sempre en Marzo, da editorial A Xanela, e destas cousas así grandes nunha caixa con serigrafías e tal, e entón eran 6 poemas sobre igualdade. E pois nada máis que me fixo o encargo Yolanda Castaño, que o coordinou xa, escribín 3 casi todo seguido. Quero dicir, eso é diferente, pero e hai novelas que levan pois menos documentación, o que dis ti. O que pasa é que algunhas das novelas estas das que falamos, e eu creo que pasa exactamente igual, por exemplo, coa de Eva, coa Memoria do silencio. Eu, a filla do Minotauro, non sei, levoume 3 anos ou 4, pero bueno, tede en conta que eu tamén agora estou xubilada, aínda que a academia dá moito chollo, pero quero dicir que antes eu realmente estaba na facultade toda a mañán, e incluso ás veces pola tarde e tal, entonces escribía pois cando tiña un día tal, a fin de semana, en fin. Bueno, non vexo nunca a tele, entonces eu supoño que me dá unha marxe de tempo grande que outra xente dedica a eso, pero claro, a filla do Minotauro ten moitísima documentación porque está situada no ano 1943, na Segunda Guerra Mundial, e entón pois eu hubo unha semana que estiven enguedellada, pero xa digo que ao mellor que son demasiado perfeccionista ou non sei, buscando as marcas de bicicleta, porque fan unha viaxe en bicicleta, que se utilizaban neses anos en Italia e, a ser posible, en Sicilia, até dar con un par delas que tal. Entón, pois distingue unha parvada, porque non tiña por que decir a marca da bicicleta, pero... Entón, pois... Eso levoume, a pesar de que agora temos internet. Antes de internet, cando escribín a Expedición do Pacífico, que nós tiñamos correo electrónico na facultade, porque a USC foi das primeiras, e non a primeira entidade que o tivo en Galicia. O tiñamos desde o 92, pero a maior parte, o sea, non había, en fin, Wikipedia como agora e tal, o sea, que o 100% do que eu tiven que buscar no momento da Expedición do Pacífico foi en papel, Agora, con internet, pois é algo máis fácil, e sobre todo se falas inglés e tal, pois buscas nun idioma ou noutro.
Pero xa digo, Terceira Guerra Mundial, a situación en Sicilia, algo sobre o tráfico de antigüidades, ben, entonces só iso pois leva tempo. Que eu estive en Sicilia, pero claro, non me dediquei a facer fotos de todas as plantas. Entonces, que plantas encontran cando van á praia neste momento? Non sei. E o mesmo, as que son situadas, o mellor nunha situación dun instituto na actualidade, como pode ser a Cabeza de Medusa, pois leva menos, porque además eu fui un profe de instituto, aínda que cambiaron as cousas, pero quero dicir que máis ou menos hai cousas que coñeces, non? Pero, por exemplo, eu aí pois tiven que preguntar a amigas que teño como é o procedimento no momento que hai unha violación, a denuncia, hospital ou non sei que, porque aínda que tes unha idea, pois exactamente que é o que pasa. Outro, o de haber unhas pintadas no váter que diga fulanita venganita putas, eso pasoume a mí, sendo directora de institutos. Esa que aí non teño que preguntar a ninguén. Pero quero dicir que hai cousas en que sí, e me consta que Eva levoulle moitísimo traballo pescudar, a pesar de que é unha novela, a historia das Touza. Non sei se contestei. Sí, sí. Pero ¿y cuando escribes esperas más un momento de inspiración o es un hábito que trabajas de manera constante? Eu creo pouquísimo na inspiración. Eu non creo casi nada na inspiración. A ver, non sei se foi Picasso ou non, debe ser un escritor que decía a inspiración ten que collerte diante do ordenador. Entonces, a ver, os poemas sí que ás veces eu vou pola rúa, porque vou andando a todos lados en Santiago, entón de pronto empezo con tal e collo ese fío e despois chego a casa e o escribo, pero vamos, a inspiración, unha novela, a inspiración. Bueno, a ver, claro, tes que ter a idea, pero, o sea, despois o que tes que poñerte é a traballar. Entonces, na inspiración non creo case nada, igual que non creo na sorte, case nada. O sea, eu creo no traballo, eso sí. Bueno, moitas gracias, Marilar. Foi un placer escoitarte e nada, creo que agradecerte sobre todo a cantidad de ideas que puxeches e o coñecemento tamén ao servicio dos compañeros e compañeras que estamos aquí. Seguro que todo isto vai ir debullando. Ahora xa estamos casi pechando luces, pechando motores, apagando motores, pero lembrade que a memoria ten que entrar en tempo desde xullo. Lembrade tamén, a propósito deste, creo que te tomamos a palabra, e estes textos que nos comentaches, pois subiremos co resto da documentación, cos vídeos cando estean editados, coas presentacións de todos os que participaron como ponentes, ao espacio de RDB, como sempre. Tamén dicirvos que, bueno, estará o estudio ali, pero xa está na página o estudio que nos protagonizou a primeira parte da xornada, que está xa colocado na página web que xa vos comentei. E nada máis, que en setembro volvemos a, si non pasa nada, que non ten por que pasar, en setembro volveremos a publicar unha convocatoria dos clubs de lectura. Creo que leva o orzamento un poquinho subido, un poquinho máis, van aumentando o número de clubs de lectura e, por tanto, tamén conseguimos. Poderedes comprar melindres. Pois tamén, para as próximas xornadas.